Aquí falamos dos 25 anos da rede, pero é dunha rede moi concreta, unha rede que chamamos Internet, non? A rede de redes, non? Cando fixemos este libro da cronoloxía da historia informática, atopamos unha figura moi interesante, a de Ana María Prieto López, unha compostelá que en 1963 pois se converte na primeira programadora informática galega, traballando en Madrid. Unha das imaxes que aparece no libro é unha experiencia de conexión entre un computador da compañía Bull en Madrid e outro en París, non? Durante os seguintes anos, pois ese tipo de conexións foron máis frecuentes e así chegamos a 1988, data na que desde a Universidade de Santiago pois se establece unha conexión ca rede DECnet, non? Para a transmisión de datos de forma estable. E en febreiro de 1993, desde o Centro de Supercomputación de Galicia, pois conéctase a primeira IP, o primeiro enderezo IP, unha conexión á rede internet, non? A rede de redes que hoxe en día que empregamos máis comúnmente, non? Entón, para falarnos da máis recente estas experiencias previa a internet, temos aquí o profesor Carlos Pajares, que precisamente en 1978 era reitor da Universidade de Santiago, e que, segundo eu teño notado, o 11 de novembro de 1978 tivo a oportunidade de conectarse a través da rede DECnet, enviar un correo electrónico, abrir unha nova etapa tecnolóxica, non? O noso departamento sempre estivo ligado ao Centro Europeo de Física de Partículas no CER, e xa que logo estábamos, digamos, moi ligados a toda a maneira de interconectarnos, aínda que estábamos na edade de pedra. Bueno, non tanto. E de feito, no momento que Tim Berners-Lee pois fixo adecuada a web no CER, pois eso propagouse e nos utilizábamos xa no departamento o correo electrónico, etcétera, con asiduamente. Entón, eu me lembro que sempre, digamos, sempre había alguén no CER do departamento, eu dicen, estate atento ao redor das 11:30 e 12 que te enviarei un correo electrónico e contéstao. E a verdade é que lle dicen, bueno, como vai por aí? Estás ben? E a contestación, e tiña todos os medios de comunicación ali, dixo, sí. Esa foi a resposta. Tamén dentro do que cabe os físicos temos eso de que o breve, si breve, eu sempre digo 2 veces breve, pero chegou un momento, finais da década dos 80, que había moitas necesidades de capacidade de cálculo e xa que logo había que afrontalo. Entón eu presionei o CSIC, que ademais o director era un amigo meu, que era Enric Trilla, e entón, bueno, pois xa se quedou de tirar para diante, que foi, despois xa é outra historia de como foi a realización do CESGA, que eu xa non fun rector. Porque a historia do CESGA é a historia dunha coordinación, en primeiro lugar, quizáis derivada das eivas existentes ao comenzo do ano 1990 no ámbito universitario, ca creación de 2 novas universidades que teñen moitísimas eivas en moitísimos ámbitos e concretamente no ámbito do cálculo, no ámbito informático, no ámbito das comunicacións e a necesidade de buscar solucións que foran válidas para todos, que non soamente tiñamos establecido
digamos, estas eivas ou interiorizado estas eivas, sino que foi necesario establecer un orden de prioridades para resolverlo. No mes de maio de 1990, a Xunta de Galicia crea unha Comisión Técnica de Informática de Galicia, integrada por representantes das 3 universidades galegas e tamén polo CSIC, por as razóns que comentou o profesor Pajares aquí. O CSIC anímase a participar en esta comisión con unha orientación clara, pero a comisión, cando naceu, nos comprometimos a primeiro analizar as necesidades, establecer as urxencias e, en función delas, tratar de resolvelas. Establecimos nesa comisión, eu fui nomeado presidente da comisión, e establecimos en primeiro lugar cales eran as necesidades de ámbito informático, de ámbito de comunicacións que tiñamos en Galicia naquel momento. Establecimos o cálculo intensivo, era unha necesidade das 3 universidades, ben porque as 2 novas universidades tiñan unha orientación claramente tecnolóxica e porque a Universidade de Santiago tiña unha longa experiencia de traballo en cálculo de altas prestacións, que diríamos hoxe en día. E, polo tanto, tiñamos que atender esas necesidades, pero tamén surde a necesidade de xestionar académicamente as 3 universidades, surde a necesidade de eso resolvese mal que bien cun acordo naqueles momentos por parte da Xunta de Galicia con Andersen Consulting para importar en Galicia unha aplicación de xestión académica desenvolvida para a comunidade autónoma vasca, e chamábase Arque, e implantala nas 3 universidades galegas. Digo mal que ben porque o que tentou facer esta empresa foi colocarnos o Arque, e os xestores académicos das universidades non compartían a mesma visión que compartían os da Universidade do País Vasco, e polo tanto pois necesitou de moitos retoques e de moitos cartos, para moitos máis que para crear e xestionar o CESGA, sacar adiante aquela aplicación informática. Pero despois hubo outras necesidades e que podemos contar como un gran éxito, que foi a necesidade de dotarnos de unha xestión de documentación, dunha aplicación para uso nas bibliotecas universitarias, que a prioridade non foi a primeira, pero foi unha que se desenvolveu moi rápido porque apareceu unha empresa norteamericana chamada Millennium, que foi quen de dotarnos dunha aplicación que corría por primeira vez en Internet, desenvolvida en Java, e polo tanto era un avance importante, pero xa me estou indo ao ano 96 e 97, difícil de desenvolver e de convencer a xente, porque a xente traballaba con outras ferramentas moito máis antigas, como era o propio Sabini na Universidade de Santiago. Por suposto, nin traballaban no ámbito de Internet, ni traballaban con linguaxes de desenvolvemento modernas, pero que terminaron todas trasladándose a traballar ca aplicación de Millennium que puximos en marcha pois despois do ano 97, por lo tanto, xa convencidas as universidades da necesidade de moverse a este ámbito. E despois quedaba a xestión de persoal, onde o desacordo foi total e que non se levou nunca a cabo a xestión do persoal, que era outra das eivas importantes que tiñan as universidades. Cada un plantexou a súa solución local, e non sei se na actualidade sigue sendo así no que respecta ás universidades, pero durante moitos anos seguiu camiñando así. A prioridade o cálculo intensivo. O cálculo intensivo, polo tanto, é o esforzo
que desenvolve a Comisión Técnica de Informática na busca da mellor solución para Galicia. Estamos falando dun tempo no que en España existían dous ámbitos de cálculo intensivo, podíamos decir, de primeira división. Era Barcelona, tiña dúas institucións que tiñan dous sistemas completamente incompatibles un con outro. Un traballaba en Unix, outro traballaba en sistema propietario MVS, creo lembrar, o MV, era IBM, e CREI era o que traballaba en Unix, e Andalucía, que tiña en Sevilla un centro de cálculo de menores pretensiones que o catalán, moito máis eficiente dentro do punto de vista económico, pero que tiña restringidas as capacidades con unha máquina convex naquel momento. E, polo tanto, a nosa intención era buscar a mellor solución con as capacidades económicas que tiñamos nós para atender esas necesidades. Se deu audiencia a 6 fabricantes, a 6 compañías que naquel momento, no ano 1990, traballaban no ámbito do cálculo de altas prestacións, e en Estados Unidos, por orden alfabético para non molestar a ninguén, Convex, CREI, que era a empresa de Seymour Cray, o que desenvolveu o primer superordenador cando traballaba en Control Data, o que foi o 7600 dos anos 70, e que despois montou a súa propia empresa e que desenvolveu os clásicos superordenadores para cálculo intensivo. E despois estaban Tech Digital e máis IBM, que tiñan unhas solucións que eran mainframes adaptados en maior ou menor medida para cálculo intensivo, con uns coprocesadores, pero dende logo non era a solución nativa dos sistemas. E dúas empresas, podíamos decir 3, pero unha desapareceu tan cedo que xa non tivemos lugar de falar con ela. As 3 empresas eran Fujitsu, Hitachi, que foi a que desapareceu moi rapidamente, e NEC. Falamos cas 6 empresas, tivemos reunións da comisión con todas elas, e ademais reunións abertas no ámbito universitario para que todo o mundo escoitara o que tiñan que decir. Tiñamos unha pequena máquina de cálculo intensivo en Santiago, unha máquina que estaba dedicada ao ámbito que lle era imprescindible, unha máquina de poucos cartos, ben xestionada, como digo, de pouca capacidade de desenvolvemento, que era un Convex que tiñan instalado no Departamento de Química Física para facer química computacional. Era a máquina que existía en Galicia, e, polo tanto, pois, estos foron os 6 que ao remate iban a competir por situar unha máquina de cálculo intensivo en Galicia. A Comisión preparou programas de evaluación previa da capacidade e da eficiencia das máquinas, benchmarks, coñecidos como benchmarks, pero para resolver problemas xerais, utilizando bibliotecas matemáticas, pero tamén problemas concretos de cálculo intensivo para ver como se podían atender as necesidades das universidades. Celebrouse o correspondente concurso no que participaron as 6 empresas cunhos, digamos, con unhas obrigas que para algúns foron unhas obrigas significativas, como era o empleo do Unix, e a poder ser Unix System 5 Release System 5 Release 4, que era o estándar recoñecido como sistema aberto en todo o mundo, superando o que inicialmente fora o Unix de Berkeley, que fora o primeiro que saíra no ámbito dos sistemas operativos abertos.
deste concurso, pois, digamos, a priori, pois o candidato era, podíamos decir, o favorito. Podía ser CREI por a súa implantación a nivel internacional. As máquinas de CREI, sobre todo nos ámbitos de defensa, dos departamentos de defensa de casi todo o mundo, pois resultaban, sobre todo en temas de criptografía, resultaban unhas máquinas extraordinarias, e ademais a presencia de Seymour Cray como xenio que estaba detrás da fabricación do diseño da arquitectura deses ordenadores, pois estaba unha situación no mercado internacional importante. O resultado e os xaponeses eran descoñecidos en Europa. En Estados Unidos tiñan máquinas hasta que un dos gobernos estadounidense nunha posición nun momento dado de protección dos recursos propios prohibiu a importación de máquinas xaponesas. Entón, incluso MIT tiña xa mercado unha máquina xaponesa que nunca chegou a andar porque a restricción do goberno americano frente ás máquinas xaponesas pois foi moi importante. Entón, o resultado foi digamos que os temas de digital foi que non foi quen de poñer unha máquina de cálculo vectorial, aínda que a puxo sobre o papel, que estivera funcionando dun xeito satisfactorio. IBM tiñamos a experiencia de Barcelona, que non fora precisamente unha experiencia moi positiva, polo problema de que eles non traballaban en Unix. Entón prometeron. IBM entón era moito máis do que agora, porque non solamente adicábase ao software e ao diseño de sistemas, sino que era o principal fabricante de hardware informático no mundo. Pero de todos os xeitos tiñan problemas ca solución dos problemas en Barcelona, e ao final pois podemos decir que ENEC non tiña algo que era importante, garantías de funcionamento en España. Solamente tiña unha máquina en Europa que era no Instituto de Predicción Meteorolóxica de Dinamarca. É unha máquina pequena no Reino Unido e, polo tanto, non nos ofrecía moitas garantías en canto a de ter un problema a poder facer rapidamente uso del. E despois a máquina pois era unha máquina que tiña un Unix un pouco diferente, co cal non estaba moi no ámbito do sistema. Era unha boa máquina, pero quedaron ao final Convex e Fujitsu. Convex iniciou un crecemento, podemos decir que foi unha empresa que morreu de éxito. Comenzou con pequenos superordenadores e de repente sentiuse capaz de dar o salto, pero non foi capaz de dar o salto. Entón ofreceunos unha máquina que despois con ela pechou a empresa, porque non foi capaz máis que de vender 2 ou 3, non me lembro agora mesmo se vendeu 2 ou 3 dos Convex 300, porque non foi capaz de xestionar a comunicación interna, entre outras cousas, da propia máquina. E o gañador foi, xa por eliminación, foi Fujitsu, que foi o que nos ofertou unha máquina que convertiuse unha das máquinas máis rápidas de Europa, e certamente era máis do doble das 3 máquinas de potencia de cálculo das 3 máquinas que estaban instaladas en España. Como era cálculo intensivo, era a preocupación, como manifestou o profesor Pajares, de as necesidades do CSIC, pois, como digo, o CSIC tamén estivo tanto na comisión técnica como na comisión de decisión, tivo unha parte importante na decisión ao final. Xa entón cambiaran, eu o primeiro era un convencido do que falaba o primeiro presidente do CSIC, co que tiven que traballar, que era, ademais, na miña opinión,
un magnífico presidente do CSIC, unha magnífica persoa, que era don Emilio Muñoz, e despois chegou un home que non creía na informática, e aí os problemas saltaron, que era un enxeñeiro agrónomo que chamábase Elías Fereres. Foi difícil de convencer da necesidade de facer a inversión en Galicia, pero conseguiuse convencerlo ao remate, polo tanto tivemos a máquina. A máquina que veu acompañada de outras máquinas e acceso a unha máquina paralelo masivo, adiantándonos un pouco que eran aqueles tempos das máquinas vectoriais no sentido de que non traballaban con escalares, traballaban con vectores, e canto máis eran desos vectores, máis eficiente era a máquina. A velocidade de cálculo da máquina era igual á velocidade de comunicación da rede interna da máquina, e, polo tanto, era posible tener input-output a velocidades, a eficiencias moitísimo maiores das que casi que podíamos decir hoxe estamos afeitos a ver, porque antes o problema que tiñamos era o problema despois de saída, e o problema actual é que os procesadores actuais teñen moitísima máis potencia, e o problema que teñen é que unha parte importante do seu tempo, a menos que a administración sea moi boa, pois non están facendo cálculo. Entón, temos ese problema de eficiencia frente a aquelas máquinas, que eran máquinas especiais. Esta foi unha das primeiras máquinas refrigerada por aire, porque antes necesitaban unha piscina, os CREI necesitaban unha piscina, o digo en términos coloquiais, pero eran términos reais, necesitaba un depósito enorme de auga para refrigerar o procesador de cálculo. Un depósito moi grande, unha pequena piscina necesitaba o procesador, e esta foi, e o necesitaban os Fujitsu anteriores a este, pero este foi a primeira xeración que iba refrigerado por aire, co cual o custe de electricidade supuso un aforro importante sobre as previsións iniciais sobre os consumos da máquina. Ben, esta máquina, como digo, instálase en Santiago de Compostela por unha razón fundamental. Bueno, por dúas, pero había unha razón fundamental, que era que o CSIC naquel momento tiñamos esas dificultades que a presidencia do CSIC non estaba por a laboura de poñer os cartos. Para a parte o 70% era Xunta, o 30% era CSIC, e a cambio nos cedeu a Xunta un magnífico espazo no que era o xardín do Instituto de Investigacións Agrobiolóxicas de Santiago. Por lo tanto, podía cumplir cas súas obrigas no que se refería a aportación a mercar o superordenador, e a Xunta estaba a poñer 500 millóns de pesetas para a adquisición do superordenador naquel momento, e todos os periféricos asociados que a montase dun centro de supercomputación. Os problemas, como toda iniciativa nova, que non ten, digamos, máis que pois os forofos investigadores do mundo das universidades, e algún pouco máis como creyentes firmes de que aquelo era o futuro, pois naceu con moitas reservas por parte de todos, e durante un tempo o Centro de Supercomputación tiña de plantilla 6 persoas. Estaban 2 conserxes para estar abertos dende as 9 da mañán ás 10 da noite, un encargado, xefe de si mesmo de comunicacións, que era Juan Ruiz Buján, un xefe de sistemas, que era Manuel Pose. Para todos os do mundo da informática en Galicia, teño que decir Cuco, que é o nome coñecido desta persoa, que era o xenio dos sistemas operativos, un xenio que hoxe traballa no ámbito da informática na Universidade da Coruña, e un xefe de proxectos, aplicacións, que era José Antonio Souto
González, que traballa na Universidade de Santiago agora. E, polo tanto, estes eran eses 3 máis 2, máis o director que en lles fala, e, polo tanto, éramos 6 persoas as que levábamos eso. A montaxe ata o ano 2092, e tamén por esas dificultades de comunicación, non foron quen entre a Xunta e o CSIC de atopar, porque o ordenador mércase a finais do ano 1991 e tiña un ano de entrega, porque se facían baixo demanda. E o problema é que non tiñamos constituída ninguna estructura física xurídica para poñer en marcha isto. Entón, ao final, chegan ao acordo, o CSIC tiña restriccións importantes, teño que decir que non era caprichoso, pero tiña dentro dos seus estatutos restriccións importantes acerca de as figuras xurídicas. Entón construíuse a Sociedade Anónima de Xestión do Centro de Supercomputación de Galicia, que foi a que levou a cabo a construción do edificio. O edificio que se construe, eso demostra que cando se quere se pode, dende o 1 de agosto de 1992 ao día 28 de decembro de 1992. Foi posible construir o edificio nun xardín, en un xardín que debaixo tiña granito todo o que se quixera, como ocurre en Santiago. Pero cando o secretario xeral técnico pagaba as certificacións dun día para outro, e con ese compromiso a empresa constructora quedou en que se construía, e se construiu para recibir as máquinas. Creo que foi o día 6 ou 7 o 7 ou 8 de xaneiro chegaron as máquinas aquí, instaláronse as máquinas, e xa durante os primeiros tempos, que a axuda de Fujitsu no convenio, 2 persoas que están hoxe aquí estiveron con nós os 2 primeiros anos e algo máis dos 2 primeiros anos, algún casi que toda a súa vida profesional connosco, que foron seguindo ca orden alfabético que a min me permite estas licencias, Nacho López Cabido e Manuel Millares, os que estiveron aquí destacados por Fujitsu. E teño que decir que sin eles o CESGA non tivera sido capaz de poñerse en marcha, sin o seu coñecemento e a súa ilusión, que tiña a mesma ilusión que todos nós, de poner en marcha. Temos que decir que os grandes usuarios, eses usuarios gaseosos, como temíamos, resultaron ser os de química computacional. Consumían todas as máquinas e facían todas as trampas posibles para saltarse as colas, para poder estar continuamente enviando traballos, para poder executarse, e enseguida, o primeiro ano, estábamos no 90% de ocupación da máquina, o cual nos representou despois problemas para que ata o ano 1997 conseguíramos sustituir esas máquinas por outras, porque claro, dende o segundo ano xa estábamos ao 100%. Entón, o problema que tiñamos, pero tiñamos 2 problemas para chegar a todo o mundo. O problema que tiñamos era as comunicacións, que no ano 1993, como seguro que explicarán pois os que falen a continuación, Nacho o Bojan, pois eran as que eran comunicacións de cobre, comunicacións que funcionaban a 9600 vaudios. Tiñamos unha línea de 14,4 Ks con Madrid, e o prezo das liñas de 2 punto a punto de 2 megabits costaban 1.000.000 de pesetas ao mes. Por lo tanto, non podíamos permitirnos, éramos pobres, e para mostrar o ascetas que éramos, temos que decir que estes señores de Fujitsu e máis os enxeñeiros que viñeron a instalar as máquinas, nos primeiros tempos os tiñamos a eles e a nós sentados nos caixóns de madeira
traballando sobre os caixóns de madeira no que viñera porque non tiñamos nin o propio mobiliario do centro. Entón tardamos mes ou 2 meses en ter mobiliario e traballábamos con caixones máis grandes e máis pequenos para sentarse e máis para escribir sobre eles, e os xaponeses non daban crédito a aquelo. Dentro da súa estructura lles parecía imposible que non tiveramos eso ben programado, pero o resultado foi, teño que decir, un éxito importante, porque hubo un compromiso institucional importante, porque tivemos, algún día o contarei, pero hoxe non é o lugar, tivemos moitas dificultades para pasar de unha rede anticuada, bella, e que en Galicia non tiña moito futuro, porque o futuro de Galicia chamábase entón RDSI, que xa era o pasado de casi calquera outro sitio do mundo, pero ese era o futuro noso, o RDSI, e nós tiñamos que mirar moito máis ao lonxe, moito máis con forza, e conseguimos darlle a volta a eso. Conseguimos de novo unha axuda moi importante da Xunta de Galicia, de fondos FEDER, para poñer en marcha, pero moitísimo menos, 10 veces menos do que costaría se o compráramos, pero fixemos nós. O ano 1900, a finais de 1995, principios de 1996, tiñamos a rede de comunicacións máis rápida do mundo, nos instalada co centro en Santiago. Entón, eu fun contratado pola empresa Follizo, que foi a adxudicataria dese concurso, para levar o proxecto. Dende entón, levo ali primeiro durante 5 anos sendo do provedor principal do centro, e dende o ano 98 son o seu director técnico. Entón vivín especialmente a etapa inicial, porque unha das cousas que non dixo con precisión o profesor Casares foi que na época esa onde estaban as caixas, que eran as sillas e os móveis do CESGA, tampouco había persoal. Entón tiñamos que facer os de Follizo un pouco as cousas que había ali, e a rede de comunicacións foi unha das cousas que viviu ese proceso. Logo xa chegou xente como Buján, que compartimos moitos anos ali, foi un auténtico placer traballar con eles, pero esta primeira etapa tocounos a vivir a meu compañero Manuel Villares, que está aí sentado, e a min montar a rede, que foi unha das cousas que coincidiu no tempo. Digamos que eu pasaba por ali, íbase crear un centro, eu en principio iba por un supercomputador, pero ao redor do supercomputador había unha rede de comunicacións que iba a caer igual, fixérase o CESGA non, iba a caer, pero que coincidiu que ca creación do CESGA decidiuse poñer ali o nodo da nova rede de Reciris que estábase montando a nivel nacional, non? Entón a rede, digamos, hoxe en día parecería ridícula, pero daquela eu penso que era maravillosa, porque de non estar conectado pasabas a estar conectado, non? Sí que é certo que había outras experiencias. De feito, na miña etapa na Universidade de Compostela, eu fixen unha estancia no ano 89 no Max Planck en Stuttgart, nun instituto do Max Planck, e recordo que usando os servizos que proveía o profesor Pajares, eu comunicábame por correo electrónico cos meus compañeiros. O sea que, digamos que o correo electrónico non é unha cousa que aparece con internet, que hai moita xente que erróneamente o considera, non? Digamos que aí o que fixemos foi, en Santiago de Compostela, en particular no CESGA, montouse un nodo de presencia da rede nacional, Reciris, con unha conexión que iba dende Santiago a Madrid de 64 kilobits por segundo, que eso non dá, isto en toda Galicia tiña eso, pero bueno, a vantaxa, digamos, que era que toda Galicia tampouco tiña moita capacidade de enviar moita información, porque o resto das conexións cos campus principais das 3 universidades galegas eran tamén a 64 kilobits por segundo, excepto a de Santiago, que por razóns obvias, estar aí ao lado, pois tivemos a oportunidade de conectala en fibra óptica, e a velocidade inicial foi a 10 megas, que era un luxo xa daquela, non? Entón, eso era os privilexiados tiñan estos 64 kilobits por segundo, porque os campus mal chamados secundarios, quere decir, pois Ourense, Pontevedra, Ferrol e Lugo,
iban cun modem sobre red telefónica conmutada a 14.400 baudios que conectaba cando había transmisións. Quer dicir que ti, se algún do campus, algún investigador mandaba de repente un correo electrónico ou quería conectar a un ordenador ou quería facer calqueira operación que implicara un trasiego de información, o modem facía a chamada, non? Claro, digamos que aí conviviu unha fase na que había diferentes ramas de científicos, diferentes áreas de coñecemento que eran moi afíns a todo isto, non? En particular os físicos, os químicos, os matemáticos, estos máis ou menos o coñecían, pero había outras áreas que non teñían nin idea de que era unha rede, de que era comunicar por medios electrónicos e cosas deste estilo, non? Entón, pode dicir que foi todo moi rápido. Isto en 2 anos xa lle pasarei a meu amigo Bujampa que conta esta parte. Tivemos en Galicia a oportunidade de contar cunha rede maravillosa, das mellores dende logo a nivel nacional, a mellor sin dúbida, e unha referencia a nivel internacional. Entón, como foi a instalación? Pois moitas veces conto como anécdota que, claro, cando ti montabas unha cousa destas e tiñas algún problema que o sabía, non podías mirar en internet cal era a solución. Entón, bueno, había unha forma alternativa de facer isto. Tiñamos libros, tiñamos chamadas telefónicas, non? E ti tiñas que conocer previamente o que ibas facer, non? Pero a conexión en sí non foi moi difícil, porque a rede Artis, que foi na que se basou a rede de Reciris, a primeira rede Reciris, iba montada sobre a rede telefónica X25 que chamaban Iberpac, non? Entón, había un equipo que era un conmutador X25 que mandaron un día por un mensaxeiro e nos enchufámolo e funcionou e listo, non tivemos que facer nada, non? E logo tivemos que poñer os routers, e os routers, pois, ti enchufas ao router, configuras, non deu moito a lata porque xa tiñamos certa experiencia con equipos IP, non era a primeira vez que aparecía IP. Tivemos que configurar ao paquete de direccións IP que nos había asinado Reciris, non? Por eso decimos que realmente foi o nacemento da internet tal e como a coñecemos hoxe en Galicia, non? Porque todos os nodos de comunicacións tiveron unha conexión IP permanente ou algúns non tan permanente, pero cunha dirección IP asignada polo RIPE que permite intercambiar o tráfico en calqueira parte do mundo, e daquela era daquelas dos que estaban conectados, que non eran todos, non? Entón, o que ven despois, penso que xa o sabedes todos, non? Isto foi un cambio espectacular. Isto ao principio só podías traballar en modo carácter, non? Olvídate de mover unha foto ou cosas destas, non? Entón, cousas como a web, aínda que xa existían, pois a verdade nos non as usábamos, pero por exemplo, ti querías mover unha foto e ver unha foto incluso do CESGAP, no que tivemos tempo onde éramos nós os únicos que podíamos facelo, pois mover unha foto era unha cousa que levaba minutos, non? E hoxe en día, claro, isto é unha cousa que cambiou totalmente. Entón, a verdade é que, non sei, foi algo espectacular. Pouco a pouco viñeron os buscadores, pouco a pouco viñeron pois os novos servicios, o Gopher, que era unha especie de web, pero en modo carácter. Eu penso que en torno ao ano 95 xa foi todo aí un pouco disparado no mundo académico, e nos, ca rede que se montou en ATM, foi unha auténtica maravilla. E logo, non sei se en torno ao 98 ou algo parecido, xa chegou a todo o ámbito doméstico, profesional, as empresas, todo, non? Foi unha cousa que desto xa hai moita máis xente que pode falar e seguramente mellor que a min, pero digamos que esa primeira parte eu teño con especial cariño, porque partimos de non ter prácticamente nada a de repente estar conectados. Eu recordo que unha das primeiras cosas que me dixeron os de Reciris é: ahora que xa estás conectado, xa podes baixar un software mellor que o que tes para poñer o servidor, que daquela era o servidor de correo electrónico, o servidor FTP, este tipo de cousas, ¿no? Que, por supuesto, todo esto estaba montado con software libre. Yo me incorporé en el CESGA en agosto del 93, es decir, que ya había muebles, ya había sillas, había mesas, había ordenadores, yo ya llegué en buenas condiciones, ¿no?
Y cuando llegué, lo que es la red de comunicaciones ya estaba montada, efectivamente. Nacho ya había realizado ese montaje, en el cual había unas líneas de 64 kilobits con el campus de Coruña y el campus de Vigo, y efectivamente había líneas RTC con los campus secundarios, por decirlo en su momento, ¿no? Aunque nos pueda chocar, esas líneas en principio no nos sorprendían en cuanto a velocidad. Quiero decirte, hay que verlo con la perspectiva de hace 25 años. Hace 25 años, 64 kilobits, pues eran las velocidades que había, y las líneas no estaban saturadas. Eso quiere decir que daban suficientemente para el uso que se daba de ellas. Es decir, la línea con Madrid, 64 kilobits, a lo mejor el 60% del tiempo no estaba saturada. Quiere decir que valía para lo que tenía que valer. El problema empezó cuando empezaron a aparecer nuevas aplicaciones, apareció el famoso tema de las news, que fue ahí un caballo de batalla gordo. Las news eran un grupo de discusiones, y lo que hacíamos, montamos un servidor en el Cerga, todas las noches se volcaba la información de las news al servidor local, y la gente de las universidades consultaba las news en el servidor local. ¿Cuál era el problema? El problema era cuando el volumen de news era tan grande que por la noche no daba descargado. Con lo cual, cuando la gente en las universidades de Santiago estaba leyendo las news de hoy estaba leyendo realmente las del sábado, porque no habían descargado el domingo, y era una cola que se montaba que era tremendo, ¿no? El problema en Madrid era difícil porque era un tema de ampliar la red, la línea Madrid 64 kilobits costaba un auténtico pastón, vamos, y bueno, creo que luego lo ampliaban a 256 en un momento dado, pero bueno, ese fue un primer logro, ¿no? Y luego internamente planteamos el mejorar esas líneas. Evidentemente había que darle una vuelta a eso. Estuvimos explorando el tema de la red RDSI, que fue un tema que nos tocó pegarnos con ello. Y cuando digo pegarnos, nos encontramos en situaciones de tener que ir con nuestros routers a la central de Telefónica en Coruña a realizar pruebas porque aquello no funcionaba y no entendían por qué no iba. Parecía que hacíamos nosotros cosas raras con los routers, pero bueno, al final conseguimos atascar los temas y conseguimos hacerlo funcionar. Pero ya eran velocidades que no venían a aplicarse en el momento, ¿no? Entonces, en el año 95 fue cuando se recibió una ayuda de fondos FEDER y la administración apostó por montar una red propia. Era complicado en aquella época montarse una red propia, era aún la época casi de los monopolios, con lo cual hubo que hacer ahí un poco de magia. Y me acuerdo que en el año 95 había ido con Nacho a una presentación al Hotel Araguanay, aún me acuerdo, donde nos hacían presentación de nuevas tecnologías y apareció la tecnología ATM. Y me acuerdo que salí de allí, me decía Nacho, yo creo que esto sí que teníamos que montar algún día. Y dicho y hecho, es decir, un año más tarde nos encontramos montando una red ATM con velocidades ya de 155 megabits. Estábamos usando de 64 kilobits a 155 megabits, lo cual era impensable. Era la primera red, ahora sí voy a decir del mundo, porque el otro día hablando con Nacho nos entró la duda si era del mundo o de Europa, pero como nadie nos va a llevar la contraria, vamos a decir del mundo, que utilizaba ATM sobre radioenlaces, lo cual era un logro. De hecho, cuando se montó la primera comunicación fue desde la instalación de Fenosa que está en San Caetano contra Pedroso, y me acuerdo que a las 12 de la noche que yo no iba, y el técnico que estaba allí de la empresa que en aquel momento había sido Nitronis decía que solo le quedaba dar un comando más y que si iba, y si no iba, pues no sabría a quién preguntar, ¿no? Hubo suerte, ejecutó ese comando y todo funcionó, todos respiramos, nos fuimos a dormir tranquilos, y fue el comienzo de una red que duró muchos años y con unas velocidades muy importantes. Estamos hablando del año 96 y la tecnología ATM, a ver, yo soy un enamorado de la tecnología ATM, yo ya soy viejo para estas cosas, entonces ya parece que soy un romántico, ¿no? Pero la tecnología ATM es una tecnología formidable, y he de decir, aunque suene raro, que a día de hoy seguimos haciendo uso de 8 computadores ATM. Es decir, una tecnología muerta, pero que nosotros lo seguimos utilizando como backup porque los equipos siguen funcionando. Estamos hablando de equipos que tienen, pues eso, 20 años y siguen funcionando sin ningún problema.